Muy buenas, soy Javi Toso. Un saludo a todos los compañeros de Empuje.net. Hola a todos os que seguides Empuje.net. Hoxe estamos con Javi Toso, aunque, bueno, a partir de mesmo bien Javier Pazos, pero a partir de ahora é Toso. Bueno, Toso, temos aquí o seu primer EP con 3 cancións, Oblígame a respirar, Arde e Saltar. Dentro de 2 meses, o grupo Toso, con este elemento ao frente, pois vai a gravarse un disco en condicións aí tal. Por exemplo, falanos un pouco deso, por exemplo, dentro de 2 meses onde vais a gravar, va a ser un cantos temas, bueno, va a ser, bueno, o que vai a ser a grabación vai ser tamén Toso, disco. Sí, a idea é gravar en Bonham, o disco vai se chamar Metamorfosis. Sí, é un disco feito con máis recursos, e con outra idea, con grupos xa máis rodado, xa pensadiño o disco, non é como EP que foi prácticamente con músicos de estudio, non había proxecto antes de entrar a gravar. Sí, bueno, por falar un pouco da historia de Toso, bueno, aquí Toso xa me refiro a él como persoa, xa te teño no móvil como Toso, xa non eres Javi. Pois fai tempo, moito tempo, bueno, vos podiches ver en Empuje co Tambor de Arena, que era un grupo no que el cantaba, estaba que era Rapaza Mai, que tal. E logo, bueno, tamén he estado en grupos como El Niño Melón, bueno, tamén he estado dando unhas cantas voltas por o mundo, non? Madrid, o estranxeiro, e tal, e has volto recentemente, non? Por aquí. Sí, levo 3 aniños en Coruña, despois de dar voltas por Madrid, bueno, de vivir en Madrid, en Barcelona e tocar por toda España, realmente. Sí. E, bueno, e Toso, digamos que o seu derradeiro proxecto, e, bueno, Toso compoñen, pois, Toso, Ángel Nieto, a batería, que son os galegos do grupo, e 2 músicos argentinos, Gus ao baixo, Volandón... El Bolu, vale. No, de boludo. Que é a, bueno, guitarra solista. Bueno, pois temos aquí entrevista con Toso e tal, que, bueno, que ten moitas ganas de sacar adiante este proxecto, que el define como hard rock en castelán. E, bueno, non sei, dirías que tamén lle metedes unhas pingas non de heavy metal ou de heavy metal, de metal, unhas pinguiñas. Sí, a ver, musicalmente o proxecto colleu forma coa entrada del Bolu, non? Sí. Este é un home que ve moito de grupos como Lamb of God ou cousiñas do thrash metal ou cosas así. Entón, musicalmente, el é o que compón. Iso notase moitísimo, creo que sí, hai metal. Vale, porque o asunto, como un pouco xuntastes os 4? Como os coñeciches, ou como foi o proceso de formación da banda? Sí, eu viña de proxectos totalmente distintos, o Tambor de Arena era un proxecto, tú ben sabes, moi parecido así o Platero y tú, o rock español, rock urbano, deste tipo. Despois fixen 2 proxectos de formato máis acústico, incluso El Niño Melón era un proxecto totalmente individual. Madrid e Barcelona, respectivamente, cando voltei a Coruña tiña moitas ganas de comezar un proxecto outra vez de banda de rock and roll, non? E sen ninguna prisa estiven buscando músicos locais, tocando sin ninguna expectativa, ensayando, pero realmente sin un horizonte, sin un objetivo. Ata que foi collendo forma pouquiño a pouco. O momento, para min, o punto de inflexión no cal colleu forma totalmente foi cando entrou Bolu. Bueno, tamén comentar que do tema do EP Oblígame a respirar hai un vídeo que agora está volando por internet, o podedes ver na página Empuje, tal, que foi publicado en internet fai nada, non? Domingo. Sí, por aí, non?
e tal, que es un vídeo feito por o proxecto de vídeos de Olaya Ferga, a que foi batería da Senda de Afra, tamén estivo no Cadelo Lunático, o grupo blues de Javier Prado. Soki tamén. Que? En Soki tamén, que é outro proxecto. Soki, tamén está en Soki. Sí, bueno, ese grupo coñezo menos e tal. Bueno, pois o podedes ver, esa opina desde que os parece, o sea, non os vou a contar o que pasa nel. Fergas Project, chamase o proxecto de Olaya Ferga. Fergas Project e tal. Bueno, e o P, creo que, bueno, teño a sensación de que, bueno, ti o gravaches casi caeu a pandemia e habías acabado o EP, non? Sí, e caeu a pandemia e os quedetes con un EP que non podíais tocar por ali porque a pandemia paralizou todo ata agora mesmo. Sí, bueno, realmente tiñamos, non sei exactamente, non? Pero como o 14 de decembro de 2019, que foi o estreo do proxecto na Filomatic de Coruña, ata xuño do 2020 tiñamos casi 30 concertos, 20 e pico concertos. Sí. Fixemos, tocamos enero, febreiro, ata marzo, casi todos os fines de semana. Sí. Pero bueno, digamos que despois Sí, cortouse todo, e bueno, o EP pois se pode escoitar o EP, tenéis tamén está en Empuje, en Spotify, FMK, en tal, o sea, os metedes nas reseñas que hai de Toso en Empuje, tamén hai a página web de Empuje, de Toso, pero todo está a través de Empuje, podes acceder a todo iso, e aí podes escoitar pois este EP de 3 cancións, e tal. E agora, pois, bueno, pois, se todo vai ben, nuns meses haberá un disco xa como Deus manda, non? É a idea. E logo, bueno, claro, evidentemente, na maneira que evolucione toda a pandemia, que se poda volver a tocar e tal, evidentemente Toso se va a lanzar unha voráxine de concertos con novo disco, aunque claro, como todos no mundo musical, ou en España, todo o mundo está esperando cando vamos a poder liberarnos deste andazo, de poder tirar para diante, non? Que agora mesmo non se sabe. Sí, este é o primeiro ano que estamos marcando primeiro as datas do verán antes que as salas, que a temporada de inverno, porque as salas sigue sendo unha incógnita, non? Sí, por iso, o sea, tampouco vamos a poder hacer a típica pregunta, cando é o próximo concerto de Toso? Pois non se sabe. Non se poida. Non se poida, non se deixe a saber quen. Bueno, pois, xa te digo, isto é un pouco esta historia de o que agora mismo ten Toso, o EP, que se pode escoitar por internet, o disco, que tamén supoño que se no momento non se pode presentar en vivo, pois tamén o poreis por internet, non? Para escoitar, porque agora mesmo é o que se pode facer para chegar a música a xente. Os concertos, outros eventos que xunten xente, pois ata que pase a pandemia do coronavirus 19, pois non se sabe que vai a pasar. Bueno, tamén te quería preguntar, Toso, falando contigo, fora de cámara e tal, ti, falando un pouco a mellor máis do ambiente musical en Coruña, que ti, Javi Toso, é un rapaz ambicioso e tal, e que, pois, Coruña, Galiza, España, o resto do mundo, como a canción dos Ramones, hoxe o teu amor e mañá no mundo, non? E tal. Pero me decías que creías que, bueno, o concepto musical de Toso, o rollo que queréis levar ao directo, agora mesmo pensas que non hai grupos que están facendo así esta historia, digamos, podemos decir localmente, non? Eu creo que sí, hai cosas moi boas, pero o concepto de Toso, polo simple feito de ter mitad dos membros de Latinoamérica, Argentina, e a outra mitad galega, xa é diferente. A composición musical está feita, se non un 100%, un 99%, por este rapaz que é el Bolu. Aparte que é un rapaz, aparte de que é argentino, ten, vas a matar, non sei se 23, 24, 25 anos, pero é super xoven.
Entonces, é distinto dos que xa temos unha trayectoria e xa hemos escuitado. É como moi fresco e moi, para min, a música moi americana. Sí. Bueno, isto, xa sabedes, o pode, na entrevista, nestas verbas que di Toso, pois, bueno, a mellor algunos lle parecen en plan, bueno, vai un pouco de sobrado, ou non vai de sobrado, ou tal. Eu, como digo, o mellor é escoitar a música, ir a un concerto, e se te gusta, segues, e se non te gusta, non voltes. Exacto. Non sei se te estou facendo boa publicidade, pero eu vexo así, non? Eu vexo así, non? Así de claro, se nos ponemos aquí a curvar que se o produto, o CD, a música, tal, ir a velo, se te mola, pois segue o grupo, e se non, pois hai outros grupos e outras cosas que podes facer na vida. Incluso opositar a inspector de Facenda, pero bueno, cosa que quere meu pai de toda a vida, pero papá, non pode ser. Podes votar a Vox tamén. Sí, tamén, podes votar a Vox e tal, e bueno, pois, bueno, tamén unha cousa que chama a atención, por que decidiches chamar o grupo Toso? Toso, isto é un poquinho máis persoal. Sí. A miña forma de ser, aunque eu parece unha persoa moi extrovertida, realmente é como un personaxe que surdiu coa música. Eu realmente sou bastante máis tímido que parece. Vale. E dai ven esta historia. A unión tamén con que eu son galego, a volta a terra, as ganas que tiña de montar algo en Galicia, e pareceume o momento perfecto para unir as dúas cousas. Vale. Bueno, agora, pois vou utilizar unha destas preguntas como din, que teño habitualmente, porque así traballo menos, falamos do grupo, neste caso único representante, e así, pois, traballo menos e tal. Que é a típica pregunta de todas, que influencias tedes? Hostia! Bueno, esa é unha pregunta como din de toda a vida. Eso non falla, Non falla, tío, pasan os anos e sempre vale para todo. Vale para todo, non sei. Bueno, Javi é un gran fan de Extremoduro, de feito, ele sabe que a mí non me gusta nada Extremoduro, hemos tendo nosas conversas sobre Extremoduro, sí, non sei que, non sei canto, pero bueno, aquí non vamos a falar de Extremoduro, porque non está Extremoduro aquí, e estamos falando de outro grupo e tal. Pero bueno, a gran influencia, bueno, tengo a gran influencia Extremoduro, me parece, despois outras cousas, pero primeiro Extremoduro, non? Sí, é que, ao final, a influencia, como eu son, ao final o que canta é o que está aí como diante, non? E o frontman, a letra é o primeiro que chega. Sí. Sí, notase moito que veño da poesía urbana e todas estas historias. Intento afastarme cada vez máis, non remirar tanto as letras e non ser un marea da vida. Pero sí, home, eu creíme con rock español, con Residente, Extremoduro, Escorbuto, Cortatu, La Polla Record e todas estas historias, eso é normal. Bueno, a influencia de Extremoduro está máis presente no tambor de arena, moitísimo máis. Agora en Toso, eu, a verdade, xa non o que escoitei, o vídeo, a canción, pois tampouco xa os ves un toque Extremoduro, non? Digamos que xa está bastante afastado. Claro, creo que son letras máis directas, menos poéticas e menos historia desta. Bueno, tamén é porque creo que tamén te queres afastar de proxectos ou grupos anteriores en que Extremoduro era un pouco a referencia e agora queres andar noutros mundos, non? Sí, creo que por crecimiento orgánico natural, acabas facendo esta historia, e a mí Extremoduro se me parece un grupazo, se me gustando, pero non me apetece facer este tipo de historia. Me apetece, igual que a música, é moito máis directa do que era Tambor de Arena, moito máis cañeira, pois a letra é máis directa tamén. Bueno, isto é unha cousa que, como levo tantos anos aquí facendo Empuje na Coruña, Empuje va camiño a cumplir 21 anos e tal, se queres te conto unha anécdota que, bueno, non ten que ver, pero como xa digo, improviso. Aquela vez que tocades o Tambor de Arena con Novedades Camiñas, no Garufa, que por certo, hai que dicir, bueno, esas son cosas que hai que rescatar en Empuje, porque ahora Empuje ten un pouco dende os anos tal a tal, por capacidade tal, pero a gran idea de Empuje meter todo o que ten arquivos. Me acordo que tocaban Novedades Camiñas, que era o seu segundo concerto, por certo. Que falei con ele, non, a segunda vez que tocamos de tocar outro día non sei onde, e se tocamos aquí, que logo se fixeron máis famosas e tal. E logo tocaban Tambor de Arena. E de feito foi que tocaron Novedades Carmiña, estaba
relativamente cheo, o Garufa da Cidade de Bella, non o Garufa actual, máis da metade da xente colleu, acabou de verdades e se pirou, vaca. E nos quedamos ali, pois, catro tal, pero se habían ido todos, en plan, joder, dicen, vaya público máis musical, e tal, outro grupo non se importa un carallo que faga. E logo unos días despois, voltei por ali, estaba Marcos, o camarero do Garufa, e me dixo, no, outro día vino o rapaz este do tambor de Arena e tal, joder, como se entregan os concertos, venía, tío, todo ronco, que non entendía nada, de tanto que petou outro día cantando, era para lanzar unha cousa, non, de tal, e chegaba, me dixo Marcos, este como siga este ritmo de concertos se va a quedar sen gorses en todo, tío. Pero tamén eu daba todo no escenario despois, sobre todo. Daba todo despois. Sí, tamén despois. Bueno, que fagas despois fora do escenario, eso son cousas para a mítica cando se escribe un libro sobre a túa vida. Que, bueno, seguramente non escribirán ningún libro sobre ninguén dos que estamos aquí, pero bueno, tal. Bueno, as esquelas. Sí, a necrolóxica. Por fin se moveu ese tío. Xa era hora. Bueno, esto es una anécdota de, bueno, pues que me acordo de que foi no ano 2000 tal, fai moitísimo tempo, e tal. Bueno, pues agora, pues mira, despois de anos de ver a Javi, que ahora se ha convertido en Tosomán, pois soa como a Fertimón, non? A historia esta. Sí, o Tosomán, Spiderman, Superman, Iron Man, todos con Man, Man de Camelle, o sea, esto y tal. Bueno, pues a historia es que agora, bueno, pues temos o de Toso, e xa te digo, pues ido escoitar as cosas de internet, ido aos concertos cando se poda tal, e aí, como sempre, cada un que decida o que lle gusta, lle mole, xa está. Tampouco aquí vamos a facer apolosía de que estamos como yo grupo de tal, non sei canto. Eso se demostra nos escenarios, nos discos, nas cancións, que cheguen a xente. Eso que fai un grupo grande, o demais son historias. Bueno, é a miña opinión, Hai que ir aos concertos, o noso de todos. Sí, hai que ir aos concertos. Bueno, pues ahora, claro, había outra pregunta comodín, que era, claro, os concertos tal, pero claro, como agora non podo utilizala porque non hai concertos previos, que vayan a facerse, pois unha cousa, a ver, ti que pensas, por exemplo, se a pandemia, por exemplo, esta situación segue un tempo xa indeterminado tal, que pensarías que pode, bueno, casi para todos os grupos, que pensarías que faría Toso, seguirías emitindo por internet e tal, o como verías mover o grupo si isto da pandemia, non sei, continúa outro ano con estas medidas restrictivas, por exemplo, imagina, outro ano inteiro. Bueno, a evolución xa se está vendo, a tecnoloxía é o que lle vai dar saída a música. Estánse facendo cousas que nunca se fixeron, e incluso a nivel público, de asuntamentos e cousas destas están facendo cositas, e a historia vai por aí, non hai máis. Se presencialmente, físicamente non se pode facer nada, pois hai que habilitar locais cerrados, gravar, emitir streaming e todas estas cousas. Outro día sorprendeme que un colega meu, que chamase de outro estilo totalmente distinto, Ton Trovador, así sonarche, tamén tocaba moitísimo no Garufa na súa época, fixo unha taquilla inversa nun directo desde Facebook. El só coa guitarra, e sacou 250 euros. Bueno, un concerto de só, unha guitarra sen enchufar, sin técnico, sin nada, 250 euros para ti. Pois mira, é unha prova de que podense facer cousas. É máis difícil en estilos como a nós, como o noso, claro, pero bueno. Que necesita máis o calor do directo, o contacto co público, o suor, a sangue, todo iso. É moi difícil captar o son de un grupo de hard rock que tira hacia o metal, é moito máis difícil que ti só cunha española. Sí. Bueno, xa, votarías pola tecnoloxía. Claro, non queda outra. Vale. Bueno, pois tamén como vivimos en estes tempos pandemiosos, noutros tempos habería moitas cosas máis de que falar, pero tamén está Empuje, Toso, grupos, estamos todos como á espera de que nos feiben
para poder facer un montón de actividades, porque agora mesmo hai que decir que a música non está parada, a xente está traballando moitísimo nos estudos, nas casas, e tal, moitísimo. A mellor máis que cando se podía andar, non sei se é unha cosa boa tal, pero bueno, a xente está ensaiando máis que antes, porque claro, é o que se pode facer agora mesmo. Entón, bueno, a música non está parada, e hai unha avalancha que cando, digamos, nos quiten o arame, va a surdir un montón de cantidade de músicas e tal. De feito, non crees que va a ser unha especie de avalancha sobre o público un pouco acaugante? O sea, de repente, bumba, veña, todo o que debo este ano e pico tal, aí vai e tal. Va a haber un período de confusión igual, ao inicio. Eu creo que por un lado sí, por un lado va a ser eso, pero por outro lado, eu creo que isto va a ser un filtro. Os grupos que estaban aquí por beber as cervezas e tocar xuntos, desos vai haber unha gran parte que vai desaparecer, e os grupos que realmente teñen expectativas e obxectivos e tal, eu considero que todo é así, espero non ser un pedante, pero eu o que teño na mente, aproveitarán como fixemos nós para xerar material de marketing, moverse, posicionarse mellor para cando todo isto se abra. Bueno, eso podemos chamar que o que se chamou sempre disciplina, non? O sea, ter unha disciplina, agora que non se pode, pois, claro, o rollo do concerto, despois había, pois, o rachi, non sei que, as noites por aí, e agora mesmo é traballo puro e duro, sen todavía, digamos, ver recompensa, feeling, feedback, o sea, é unha historia de unha disciplina, así de claro. Bueno, Toso, a verdade é que, bueno, non é porque estés aquí comigo e tal, no tempo así que te voltei a pipear despois de anos, me dixete, pois eu teño este grupo e tal, non sei que, non sei canto e tal, vin todo o que estades, bueno, currando, o EP, que si vamos a facer o disco, no tal, que estamos ensaiando, que tal, que movemos isto a outro, que facemos un vídeo e tal, tamén estás tomando todo en plan disciplina, o sea, o froito mellor non pode chegar ou non chegar, pero se non se fai isto, pois evidentemente, bueno, hai outros grupos, non podo dicir ningún nome, que están como a espera de que pase a pandemia, como para, bueno, pois ahora que pasa a pandemia, xa podo comezar de novo, non? Isto é como unha especie de parón, non sei se algún tal, e outros grupos, pois, o ven como, pois, estamos nas circunstancias distintas e, por tanto, temos que traballar a mellor de outra maneira que antes non se traballaba, pero tamén unha experiencia, porque tamén dá un pulo de, joder, pois estive traballando en cancións, sí, xa quero tocar, non se pode todavía, pois máis canción, máis composición, máis tal, eso é o que bueno, realmente hai moita mítica de que os grandes do rock era a inspiración, de repente se sentaban nunha cadeira e lles vinha unha canción da hostia e non sei que, cando a verdade detrás deles había moitísimo traballo. Sempre, home. O sea, moitísimo traballo. O sea, Jimi Hendrix non naceu xa tocando perfectamente, tuvo que currar, non? Por exemplo. A historia do músico está sempre de resaca, esa é a súa vida, eso é unha mentira. Sí, que saca aí unos temas que flipas e tal, por inspiración divina ou de os deuses. Home, a mellor pode haber algúns, non digo que non, hai xente con máis talento, con máis inspiración, pero todo detrás está traballo, e tal, de unha cosa artística, pero tamén no arte tamén hai que currárselo, non sae porque sí. Vos estades nesa liña, non? De traballar para sacar tal, e mentras tanto, pues estamos, digamos, aquí na nosa guarida, preparando o contraataque, esperando o momento de atacar, non? E sobre todo porque nos vimos da merda. Non somos boicot o grupo que sesa, que xa ten unha posición, un escudo, abres as portas e os primeiros que deixan pasar son a eles para tocar os festivais. Nos o único que podemos facer, e creo que o correcto, evolucionar, xerar máis produto, que a xente nos coñeza máis da forma que sesa, e xa está, non podemos facer máis. Sí. Bueno, pois tamén dicir que, bueno, tampouco pouco máis se pode falar agora mesmo de Toso, como se falas con outro grupo, que basicamente está eso, no seu refugio nuclear traballando para poder logo sair aos escenarios a
a destrozar a xente, este tipo de cousas que tanto lles gustan os grupos de rock duro e tal. E, bueno, pois, mira, outro comodín, unha cosa que sempre, bueno, pregunto tal, alguna cosa que queras dicir que non saíra na conversa, que non te preguntara, que ti non dixeras, alguna cosa que querías decir, alguna cousa? Non, que va. A mí, unha cousa. Comentamos o outro Sí. día de festa. Sí. Hai que apostar. Eu noto que hai moito grupo Mm. que pesimista ou con a historia de... Pero isto é antes da pandemia. Sí. Coa historia de a industria non vai, a cousa non funciona, como que están esperando a que os veñan a buscar a porta da casa. Sí. É unha reflexión simplemente que me acaba de vir a cabeza agora. Bueno, eso a verdade é que tamén é un pouco sempre estivo aí, non? Moita xente que pensa que pois eso, de repente va a aparecer alguén que va a coller o grupo e o va a levar a Hollywood, non? Pero eso sempre pasou. Sí. Sempre pasou e tal. A sorte, non sei que, tal. Ti plantexas máis polo traballo concienzudo, diario e constante, non? Sí, sobre todo porque ao final esa frustración que xenera non sair, non tocar, non tal, con traballo pásase, o traxecto está guai, mola, está guai, traballar está ben. Vale. Bueno, pois isto foi a entrevista que Javier Pazos, Javi Toso, con fedaempuje.net. Bueno, estamos aquí nun sitio que non vamos a revelar, porque é un sitio, bueno, donde les fan as súas cousas e tal igual que Empújete no seu, non sabes? Bueno, só dicir que, claro, tamén Empuje está pois o mesmo, pensando que se a cousa non se pode facer concertos en salas, pois empezaremos a mellor a gravar a xente ensayando ou tocando, o sea, non ensaya, toca unha canción, te gravamos e tal, porque, bueno, o que facemos sabes todas as semanas, os concertos que tal, pero como agora levamos tempo que creo que he metido 2 que hubo a Feibe e pouco máis, e tal. Pois tamén igual que Toso, pois se non hai concertos gravaremos cousas en interiores, parece que estamos falando de decoración, e se non nos concertos, pero estamos agardando que se poda sacar esta traba que temos para poder gravar no que sempre ha sido o medio ambiente dos grupos de rock ou de tal, o directo. O directo, onde o grupo, o que ten aquí, ten que demostrar que o pode facer encima nun escenario. E, bueno, con isto nos despedimos. Moitas grazas, non? Gracias. Veña, adeus.